grabando, ya le di yo. Bueno, moi boas tardes, benvidos ao pabillón do Gatañal nesta segunda xornada do día 2 da fase de ascenso a División de Honra Prata Feminina, que enfrontará o Tapería dos Chata contra o Construc Lobas Oviedo. O meu lado está Adrián Pumar. Bos días, Adri. Hola, boas tardes, encantado de estar aquí de novo contigo. Bueno, vemos que é unha xornada un pouco apática, non? Perdón? Unha xornada un pouco apática. Bueno, partido complicado, non? Destes de fase de ascenso, cando pois as matemáticas xa non están ao noso favor, pero bueno, ainda así hai que afrontar os partidos da fase que quedan dando o máximo, pensando que hai que poñer pois o mellor peche a unha grandísima tempada e non deixar pois que os resultados desta fase empañen pois o grandísimo traballo destes meses atrás. Sí, por suposto, recordemos tamén que estamos falando dun equipo, do equipo local, que tan só perdeu un partido, foi o que perdeu onte, non? É duro, pero bueno, estas fases son así, cun partido perdido, perdes prácticamente, bueno, perdes as opcións de ascenso. Agora veremos tamén como enfrontan este partido a nivel de moral. Bueno, aí estaremos para contalo. Vemos como empeza xogando o equipo de Oviedo. Bueno, primeira xogada a favor de Cangas, esa recuperación, vai Laura Magdaleno e gol de Laura. Primeiro gol de Laura. Disculpade que tiñamos algúns problemas técnicos aquí na cabina de comentaristas. Entonces vemos como xoga o balón Escudero por mediación de Saiz tamén no centro. Aí vai a xogar o equipo asturiano. Tamén é un equipo que onte lle pasou factura, no? ese primeiro partido. Torrejón fixo un partido moi serio, estivo sempre por diante. Mentras vemos agora o lanzamento de Claudia Escudero e a parada primeira do partido para Salma Accha, que onte foi a desconvocada do partido. Vamos a ver como ataca Cangas. Vai Goretti con Anastasia, non puido aí intervir con Laura e volta a empezar. Bueno, Pumar, que falábamos un pouco de la actitude, como ves este partido, ¿no? Como crees que se presenta para os dous equipos, basicamente? Bueno, creo que agora que se sacaron un pouco a presión dos resultados, de pelear por esa fase, Cangas, pues vamos a poder ver a súa mellor versión, seguramente, xoguen pois sin esa presión que as atenatou onte, e por parte de Oviedo, pois apurando as súas opcións, non? Teñen que ganar hoxe se queren ter opcións de ascenso mañá, e de seguro pois vai ser un partido atractivo. Pues sí, esperemos que sí, porque como ti vendís, todavía ten opcións Oviedo de estar, ¿no? Mientras vemos aí o lanzamento de Laura coa esquerda, que errou o lanzamento, moi bo saque de contraataque de Salma, e bueno, sigo 2-0 no marcador. Vemos como volve a formar o ataque Oviedo por mediación de Saiz, aí no centro con Escudero. Vemos que Cangas tamén saca unha defensa 6-0, ¿no? Como comenzou con certa profundidade como empezou onte, pero finalmente onte acabou con 3-3. Veremos tamén como vai o lanzamento de Escudero ahora, parada de Salma, moi boa parada da porteira canguesa, que busca un saque rápido para Laura Barros. Aí vai Laura Barros, lanzamento de calidade de Laura, gol de Laura Barros, o primeiro do partido para ela. E bueno, Celia Rojo que pide o primeiro tempo morto, porque a verdade é que Cangas está xogando ahora sin ningún tipo de presión, está xogando moi ben, defendendo moi ben, saliendo rápido contraataque, e iso fai que bueno, que Lobas, que aínda ten opcións reais de ascender neste partido no de onte, pero bueno, ten que parar o partido porque ten que ir a por todas, non lle queda outra. Sí, non pode deixar sobre todo que se marche Cangas no marcador, non? O que decimos, elas todavía teñen opcións de lograr ese ascenso, todo pasa por gañar hoxe aquí a Cangas,
penso que é un acerto da adestradora non deixar que Cangas colla unha renta maior e que se poña pois o partido máis complicado. Pues vamos a ver cómo se desenvolve este partido. Bueno, xoga o balón Oviedo. Aí vai Saiz. Balón para Elsa Martín, chega outra vez a Escudero, lanzamento de Escudero agora sí. Moi bo gol de Claudia Escudero. O primeiro do partido para as Lobas. A xente de Cangas que a pesar do resultado sigue animando, está aquí coas súas rapazas, demostrándolle o cariño que teñen, ¿no? Despois desta magnífica temporada. Vemos como marca a xogada Laura Magdalena, Anastasia Dode. Golpe franco, vai a sacar Laura con Nayara, aí vai Anastasia intentando penetrar, lanzamento, moi boa parada de Inés Suárez, en contragolpe para Lobas, golpe franco. Moi bo repliegue aí de Laura Barros para evitar esa contra e boa parada tamén da porteiro betense. Pues como chega o balón ao extremo aí, lanzamento directamente fora. O lanzamento do extremo esquerdo Julia Suárez. E vai Cangas para buscar o 4-1. Sale dos 6 metros Nayara Pereira. Xoga Goretti con Anastasia. Aí vai moi ben Goretti, golpe franco, moi ben defendido agora por Regina Saiz. Xoga Cangas de volta, vai Goretti. Intenta conectar con Nayara, non é capaz, recupera o balón Oviedo, sube rápido por mediación de Carla Torres. Se coloca aí no doble pivote, conecta Escudero, outra vez con Julia. De volta Regina a mandar no centro do ataque de Oviedo. Busca un por un con Anastasia. Vai forte tamén aí Elsa Martín. E golpe franco de Anastasia. Intenta robar Laura Barro, recupera Regina, brazo de pasivo dos colisiados. Vai a lanzar outra vez Julia, non é capaz. Pide pasivo outra pelea dos Chata. Ahora saca rápido contraataque para Laura Magdaleno de volta. E moi ben intervido por parte de Elsa Martín. Bueno, pois estamos vendo outro Oviedo, non? O tempo morto veulles ben, activáronse, están xogando con outra intensidade. E bueno, boa defensa de Cangas, a ver se consiguen repetir. Mientras víamos aí esa conexión co pivote con Carla Torres, pero deslizou por dentro. E vai a xogar Cangas para poñer o 4-1 no marcador. Aí vai Laura, tenta superar a súa defensora, golpe franco. Pongo o balón en xogo Nayara. Anastasia no lado dereito. Vai Laura con Nayara. Buscando aí unha posición cómoda para Goretti. Vai Goretti, intenta penetrar. Moi ben xogado por parte de Goretti. Moi ben aproveitado por Anastasia, pero o balón foise directamente ao pau. Sube rápido o balón. Lobas por mediación de Regina. Aí está o lanzamento. Moi bo gol agora de Elsa Martín. 3-2 no marcador. Empezas a topar tamén Oviedo. E pongo 3-2 no marcador. Sí, pero estamos vendo outro Cangas hoxe, non? A velocidade de balón, os xogos en balón das xogadoras completamente diferente o que mostraron onte, non? Un pouco que falábamos. É certo que quizáis a defensa de Oviedo non sexa tan pechada e tan contundente como a de Aula, pero estamos vendo outro Cangas. Sí, outro tipo de xogo, quizáis esa intensidade, non? Que o mellor faltou onte en momentos de partido e o estamos vendo agora. Vai a lanzar Laura aos 7 metros. Vai o lanzamento de
Laura, gol de Laura, nada pudo facer Inés Suárez. O lanzamento de Laura. Bueno, tamén supoñemos que por parte de Cangas haberá rotación. Porque, bueno, sí, vemos que está Salma, ¿no?, en portería, que onte non entrou en convocatoria. No extremo dereito está Eva, que aínda xogadora en idade juvenil de primeiro ano, igual que Goretti, que tamén é juvenil de primeiro ano. Bueno, minutos de crecemento para xogadoras que o ano que ven todavía estarán en idade juvenil. Pois sí, moito talento aquí na canteira femenina de Cangas. E de seguro que a seguiremos vendo neste tipo de situacións, porque as clasificatorias da base así o indican, ¿no? Xoga Goretti, vai forte o centro co seu característico 1 para 1 Anastasia. Intenta entre Goretti, xoga moi ben con Eva, e vai Eva. Gol de Eva, moi bo gol de Eva González. Moi bo procedimento aí, buscando o bloqueo exterior de Nayara e gañando esa superioridade polo lado dereito. Moi ben xogado por parte de Cangas. Sí, moi lista Goretti tamén aí, saltándose o posto para darlle unha ocasión clara a Eva. E ahora lanzamento, que parada de Julia, de Salma Acha, o lanzamento de Julia. Volta a empezar Cangas. Marca Laura Magdaleno xogada. Chega o balón a Laura Barros. Vai o balón para Goretti, que volve ao seu sitio. Laura intenta entrar, non é capaz. Balón para Magdaleno. Intenta buscar o 2-2 con Nayara. Moi ben defendido agora por parte de Oviedo. E brazo de pasivo dos colexiados. Vamos a ver como se solventa. Aí vai Laura buscando 1-1, conecta moi ben con Nayara, pero pita golpe franco colexiado. Xogada invalidada nese moi bo 2-2 que xogaron Nayara e Laura. Aí vai Laura outra vez. Recupera o balón Oviedo por mediación del San Martín. Rápido Claudia Escudero para arriba. Vai agora Torres, vai Regina Saiz. Outra parada de Salma, o lanzamento de Elsa Martín. Moi acertada Salma nestes primeiros minutos. Sí, Salma que está enchufadísima, está mantendo o equipo aí. Bueno, non nos sorprende tampouco, non? Creo que a portería pois do tapería dos Chata está moi ben coberta. Sí, de feito estamos falando de unha porteira en idade juvenil, de segundo ano así, pero que vende a facer un top 8 espectacular, sendo decisiva para cadar ese cuarto posto en Sagunto. Anastasia Magdaleno, balón para Anastasia. Moi ben a xogada de Anastasia, gol de Anastasia Doder. Anastasia aí que, como te quedes en 6 metros esperando, pois é letal. Ten un 1-1 super explosivo, unha potencia de tren inferior boísima para esas accións de 1-1. Bueno, collemos aí esa renta recuperamos esa renta de 3 tantos. Pois sí, 6-3 a favor de Tapería dos Chata, mientras xoga Oviedo por mediación de Elsa Martín, conecta moi ben con pivote, lanzamento de Torres, o Pau directamente, bo lanzamento pero non atopou portería. Xoga rápido Cangas para buscar a máxima renta do partido, que sería o 7-3. Vai Laura, intenta lanzar, golpe franco. Bueno, pode ser repetitivo, pero sí que é verdade que se nota un cambio de más bravas do país, ¿no?, con respecto a onte, no sentido de que non teñen ningún tipo de presión. Están respondendo dunha moi boa maneira nestes primeiros minutos. Sí, estamos vendo un pouco o que é o equipo, non? O que nos ten acostumados durante esta tempada. Penso que quizáis onte, por ser o primeiro partido, había moita tensión. Gol de Laura, que decíamos, había moita tensión en xogo, as cousas non saíron ben no principio, quizáis, bueno, foi un pouco un baixón máis mental que de outro tipo, e hoxe, pois, sacando todo ese peso de enriba a nivel de resultado, pois estamos vendo a calidade que ten o equipo. Sí, sen ningún tipo de dúbida, ademais. É importante tamén, como dicíamos, gañar para coller sensacións, que as rapazas sigan crecendo a todos os niveis, as que son senior, porque non nos olvidemos que é un equipo moi novo
independientemente de que haya xogadores en categoría senior, se non me equivoco, a xogadora máis veterana do equipo é Laura Barros, que tamén ten 23 anos, se non me equivoco. Xoga Cangas, Goretti Carballal, Laura con Anastasia, dúas das senior, dúas das referentes deste equipo do Tapería dos Chata. Escoitamos tamén o ambiente que non cesa da Marea Azul para animar as súas bravas do país. Vai Laura, moi ben Goretti, moi boa axuda defensiva aí de Carla Torres. vemos como intenta penetrar Anastasia, piques de recuperar Oviedo, moi boa defensa do Oviedo agora, moi ben plantado Oviedo con esa defensa de Alexandra. Vai buscar Anastasia o lanzamento e golpe franco co brazo de pasivo dos colexiados. Subiu agora a intensidade defensiva de Lobas. A Cangas aí está costando máis a topar situacións cómodas. Boa parada agora de Inés Suárez. Moi boa parada, é unha porteira tamén que onte vimos, independientemente do resultado, foi que coas súas paradas de manter o seu equipo. De feito, pasaron de estar 11 goles abaixo a poñerse a tan só a 4, non? O sea que hai moito talento tamén aí na canteira asturiana. Busca agora a penetración Claudia Escudero, pero moi ben defendido por Nayara e por Goretti. Celebra a defensa de Cangas, ataca outra vez, vai Torres con Escudero, vai para Elsa Martín, que intenta conectar con pivote. Moi boa axuda defensiva de Tapería dos Chata, saca rápido Salma, sube o balón con Goretti e Laura, busca aí xogar o 2 para 2 con Irene. Bueno, primeras rotacións, non vemos a Irene Romero que estaba actuando en defensa, ahora tamén o para en ataque. Entrou Mairea no extremo esquerdo tamén. Sí, igual que onte, non? Fai moito calor, especialmente dentro do pabillón, e iso pasa factura tamén para o físico das xogadoras. Vemos a xente na bancada con abanicos, dándose aire, bueno, importante tamén rotar para manter o nivel do xogo. Pois sí, vemos agora a Mairea como intenta penetrar, desdobla para buscar unha mellor solución, vai Anastasia, moi ben Anastasia, con ese deslizamento de Mairea, e gol de Anastasia Dode. Sí, moi ben aproveitada esa pantalla que lle fixo Mairea tras a circulación. E bueno, estamos vendo que Can está xogando con outro ritmo, non? Hoxe, bueno, é positivo, despois do mal partido de onte, ter a capacidade para hoxe levantarse, darlle a volta e demostrar pois o xogo que teñen. Efectivamente, mentres veamos aí unha magnífica defensa de Nayara Pereira frente a Claudia Escudero, que vai intentar ahora volver a penetrar. Moi boa xogadora de Claudia, gol de Claudia. Moi ben como colleu aí distancia con Nayara esta vez e conseguiu o gol. Bueno, tamén estamos vendo un Oviedo moito máis cómodo que o día de onte. Costoulle tamén, creo que son equipos que onte sufriron o mismo mal, ¿no? Digamos, de empezar moi erráticas, moi indecisas. Sí, creo que tamén son dous plantéis moi novos, non? Non hai que esquecer que Lobas ten o seu primeiro equipo en División de Honor Ouro, que probablemente pois este filial se son equipo moi novo, no que pois darlle minutos de experiencia e de calidade ás súas xogadoras de canteira, igual que Cangas, non? É certo que Aula tamén é un filial dun equipo de Liga Iberdrola, pero creo que é un equipo moito máis experimentado, máis rodado, ata se non me equivoco na miña conta, ata 9 xogadoras xa foron convocadas co primeiro equipo e dispuseron de minutos na Liga Iberdrola esta temporada con Salva Puig, bueno, creo que tamén son aspectos que marcan a diferencia. Sin dúbida, é unha cousa a ter moi en conta, porque o ritmo con dúas categorías de diferencia, bueno, poderíamos decir 3. Sí, e sobre todo a nivel de tensión, non? Quizáis onte estes equipos estaban un pouco máis nerviosos e estas xogadoras de Aula máis experimentadas pois afrontan pois con outra mentalidade os partidos.
Pois sí, agora vemos a dous equipos que nos seguro que nos van disfrutar independentemente do resultado. Recordemos que a Pería dos Chata xa non ten opción do ascenso coa victoria de Aula, pero Oviedo sigue vivo no torneo. Tería que gañar hoxe e gañar mañán a Aula para ter as opcións de ascenso intactas. Bueno, e Cangas que aproveita a superioridade para cambiar a defensa e abrir a 3-3, pero Oviedo saca a porteira, risca. Sí, a ver, vamos a ver como resolve Oviedo. Isto tamén foi fruto seguro do análise do equipo do rival da Pería dos Chata de onte, porque sabemos que é un equipo que adoita moito a xogar con esta defensa. De feito, onte lle deu moitos réditos con ese 7-0 de parcial para intentar apretar o partido con Aula. Vemos agora como intenta lanzar Itzel Zapico, non foi capaz, sube rápido Nayara, que xa está no campo, vai Garetti, intenta conectar con Zoe, pasos. Moi lista aí a defensa obetense, que fixo incurrir nun erro a Goretti Carballal. E vai a xogar Oviedo para poñerse tan só un abaixo. Elsa Martín xoga con Julia Suárez. Desdoblamento de Alexandra. Golpe franco, vai a sacar Carla Torres. Vai Elsa Martín buscando o lanzamento moi ben. Moi boa penetración de Elsa agora. E gol de Elsa que pongo 8-7 no marcador. Sí, chegou tarde aí Goretti a Suda. Probablemente tamén froito do cansanzo, non? Xa eran 19 minutos os que levan ao campo. Tamén as pernas pesan, non? O esforzo de onte. Hoxe de novo pois tendo que facer un esforzo importante. Vemos que xa se foi a descansar e nada, con paciencia a iniciar de novo un novo ataque. Veíamos como entrou no campo Uxía Fernández, outra das juveniles do Cangas. Lanzamento agora de Uxía, moi boa parada de Inés. Bueno, Inés que está ahora asumindo protagonismo, non? Leva 3 paradas consecutivas, se non me equivoco, e facendo que o seu equipo poida recortar distancias no marcador. Pois sí, vamos a ver como finaliza este ataque. Lanzamento de Nayara, moi bo blocaje de Carla Torres. Balón de empate para Oviedo, cando restan pouco menos de 10 minutos para a finalización do encontro. Da primeira parte, perdón. Este calor tamén nos afecta incluso a nós, estamos un pouco apáticos. A verdade é que, como dicía Pumar, fai moito calor no pabillón e ten que estar pasando factura non só a xogadoras, senón tamén o público e os aquí presentes. Sí, parece mentira, pero fai mellor temperatura fora do pabillón que aquí dentro, non? Bueno, veremos mañán tamén co partido de Liga Sobal que se xogará aquí, que se o tempo siga acompañando vai a ser tamén complicado. Mentras víamos a parada de Salma, quinta parada do partido de Salma, que está rendindo a un nivel espectacular. A marea, soga dos Chata, balón para Anastasia, pasos de Anastasia, non se entendeu con Nayara. E bueno, seguimos aí, Loba sigue con balón para empatar o partido. Empeza a ver outra vez cambios, volve Saiz ao campo, sale tamén xogador número 11, Julia Suárez. No centro do campo, perdón, no, entra Nuria García. Ahí vai Saiz, intentando lanzar. Saca golpe franco, busca la posición ahí con dos pivotes. Oviedo recupera Nayara. Ten que volver a repetir, estaba dentro do área. E vai a sacar Salma.
Nayara xogada con Irene Romero. Vai Laura para o centro. Moi ben xogado ahora por parte de Cangas, un lanzamento directamente fora de Anastasia, fíxose moi grande Inés aí. Sí, saiu moi ben a tapar todo o espazo de lanzamento e pois Anastasia tivo que rectificar quizáis a súa primeira intención e bueno, moito mérito, non, da portería de Oviedo e que está mantendo aí o seu equipo. Sí, ademais unha xogada moi ben traballada, un lanzamento moi claro a Anastasia. Pero estas condicións tamén xogan, non? O que diste casi esa modificación de lanzamento gracias a Inés fixo que non buscas un lanzamento cómodo. Mientras vemos outra parada de Salma ao lanzamento de Carla Torres. Tamén falamos moito de Inés, pero Salma tamén está sostendo o taperío dos Chata. Sen dúbida, a verdade é que nesta fase de ascenso as porteiras están tendo moito protagonismo en todos os partidos. Bueno, sí, sen dúbida tamén é un posto clave, non, no balonmano actual, de tanto ritmo, tanta posesión, tanto lanzamento. Sí, de feito, onde destacábamos a presencia de Alba Badas, a porteira de Aula. Mientras vemos o gol de Uxía, moi boa xogada de Uxía. Lanzamento que non conseguiu atallar Inés e gol, primeiro gol do partido para Uxía Fernández. Son as lobas. Xoga Nuria García que marca xogada no centro. Pide que a súa compañeira, que Julia Arbolella, se desdoble. Hai Carla Torres. Julia a piques de robar Nayara. Chega o balón extremo. E gol de Julia Suárez. Agora sí que non estivo acertada Salma. 9-8 no marcador a favor de Balonmán Cangas. Xoga Anastasia. Defensa moi dura aí de Lucía Cortina, especialista defensiva do equipo asturiano. E que con Anastasia ou vas con ese nivel de intensidade ou é moi difícil parala. Sí, a verdade é que o que ti comentabas, que ten unha potencia. Aí vemos a Anastasia, ahora piques de escaparse o balón. Foi que el de recuperalo, conecta con Irene Romero e parada de Inés, moi boa parada de Inés. A ese lanzamento solo nos 6 metros de Irene Romero. Pois Inés continúa coa súa actuación tan boa. Está sendo máis un duelo Salma-Inés que Cangas Oviedo nestes momentos do partido, non? Pois sí, aí vemos que como empeza a xogar. Aí vai Julia aí desde o centro. Saliu do extremo esa rotación, recupera Uxía. Xoga Salma rápido. Mentres vemos que volve Laura Barros ao campo extremo esquerdo, a capitana do equipo. Sí, Dani movendo moito, non? As xogadoras, notase pois o que falábamos, que hai moita fatiga tamén nas pernas, o ambiente. Aí 7 metros, moi boa conexión, como se coñecen Nayara e Uxía. 7 metros que vai intentar converter Laura Magdalena. E Laura, lanzamento de Laura, parada de Inés, agora sí. Moi boa parada de Inés e no reseite Laura fixo o 18, 2 arriba para Cangas. Nuria García xoga con Itzelda Pico. Aí vai Julia Suárez, intenta conectar co extremo Julia Suárez. Boa defensa de Cangas. Sube o balón no centro agora que volveu o campo Coret e Carballal. Mala decisión agora de Laura Magdaleno. Ataque posicional con calma para Balonmán Cangas. E Lobas que fai un cambio defensivo, non? Cambia un poquinho a defensa, pasa unha 5-1 aí individualizando, parece. Moi boa conexión con
unha pivote de Cangas, Irene, que se queixa aí dun empurrón da xogadora número 34 de Navidad. Intenta xogar Nayara Costas, lanzamento ao pau, pero impactou na defensa de Lobas. Mentres vemos tempo morto, mentres hai cartón amarelo a Dani, o que equivale a un cambio de posesión. Parece que teñen os seus máis e seus menos Aurelio. Sí, pero non sei exactamente que foi o que pasou. Polo que se ve, Dani recriminaba que Aurelio, que o delegado federativo, chegouse a falar nun momento no que o partido estaba disputándose na outra área, e Aurelio chamou orde a través dos colexiados. Vai Nuria García. Balón para Claudia e falta en ataque. Falta en ataque provocada por Laura Magdaleno. Ahí en esa penetración de Saiz. Muy bien ahora, conectando Nayara con Irene, pero estaba pisando. Meteu aí un pouquiño ese pé dereito na liña unha mágoa, porque está moi ben xogada esa transición. Sí, están unha das cousas onte que igual non atoparon suficiente o pivote en Cangas por esa defensa tan pechada que tiña Aula Cultural, pero bueno, sí que estamos vendo máis movimento aí na línea de 6 metros, incluso con desdoblamentos, o sea que dicir que Cangas tamén se atopa máis cómodo. Hai moi lista Uxía ahora para sacar falta en ataque. Queda casi pouco máis de un minuto para terminar. Xoga Nayara, lanzamento de Nayara, parada de Inés. Moi boa parada de Inés. E volta a empezar para Construc Lobas Oviedo. Sí, moi ben traballado ese tipo de parada de Inés, no? Ante ese tipo de lanzamentos, traballa moi ben, confía moito coa colaboración defensiva, ela está indo moito a ese lanzamento recto e confiando en que a defensa tape o lanzamento cruzado, e de momento pois que está funcionando moi ben. Sí, a verdade é que sí. Fiz unha parada que parecía fácil, pero todo o contrario, ¿no? Que diste, aí hai moito traballo detrás dese tipo de paradas, dese tipo de movimentos da porteira. Mentre vemos que boa conexión, escapouse o balón a conexión de Nuria con Itzel Zapico, e Cangas que quere poñer, mentres vemos o tempo morto de Daniel Malvido, cando estamos no minuto, como podedes ver en pantalla, 29-37, 18 a favor de Cangas. Non quere Dani Malvido ningún tipo de susto e quere atar ben estes últimos segundos. Importante este procedimento, ¿no? Para intentar ir ao descanso con 3 goles de vantaxe. Vamos a ver que prepara Dani e como executa o equipo. Sí, vamos a ver con quién sale, pero seguramente busque finalizar, madurar unha xogada, pero finalizar por o lado dereito, que é onde está tendo máis resultados. A ver o que nos deparan estos 23 segundos de primeira metade, os últimos da primeira metade. Bueno, un pouco polo que pudemos espiar dende aquí arriba, creo que van xogar unha permuta lateral central con desdoblamento de Uxía, pareceme entender. Vamos a ver como executa esa acción o equipo. Penso que para intentar que Anastasia faga unha trayectoria larga e ir buscar ali o espazo de 2 e 3, un bloqueo exterior, ou para xogar con Uxía e Masino. Celia que decide cambiar a defensa 5-1, veremos que soluciona Cangas. Augusto. Uxía que intentaba moi boa defensa ahora de Lobas. Lanzamento de Laura e outra parada máis de Inés, que está moi acertada. Bueno, queda unha parte para disfrutar deste partido entre Taperíados Chata e Lobas Oviedo. Agora mesmo no descanso, Taperíados Chata 10, Construc Lobas Oviedo 8.
Bueno, arranca esta segunda metade do partido entre Tapería dos Chata e Lobas Oviedo por mediación de Tapería dos Chata, Laura Magdaleno, Goretti Carballar e Iria Augusto na primeira línea, Eva González do defensa, Irene Romero na segunda, e na portería mantense Salma Ancha. Soga Cangas, va Iria Augusto, capaz, solo con Iria. Iria a buscar a penetración de Goretti, parada de Inés, unha máis, vaya partido está facendo Inés. Está parando un balón tras outro a talentosa porteira obetense. Marca xogada Laura Magdaleno, desdobla Zofelenza, vai Goretti. Laura, avanzamento de Laura, outra parada de Inés. Que boa parada de Inés. Mentres vemos o equipo que forma con Lobas Oviedo, como dicíamos, con Inés Suárez na portería, primeira línea para Elsa Martín, para Carla Torres, e no lado lateral esquerdo está Claudia Escudero, mismo primeira línea da primeira metade do inicio. Na segunda línea está Itzelda Piccolo pivote, que agora conecta con ela moi ben. Esa conexión entre Julia Arbodella e Itzelda Pico que pon a 19 no marcador. Moi boa xogada agora do conxunto obetense e moi boa finalización tamén da pivote de Oviedo. 19. Volvese a xente dese refrigerio do tempo de lecer. Sobre Laura. Laura conecta moi ben con Iria, Iria penetra. 7 metros por defensa interior de Claudia Escudero. Vai a lanzar novamente Laura Magdaleno frente a Inés Suárez. E gol de Magdaleno, ahora sí, sen contemplacións. Gol da número 15 de Tapería dos Chata. Modo balón, agora Oviedo na búsqueda de manterse pegado no marcador con ese 11-9 que está agora mismo buscando ponerse a un solo gol. Moi boa falta en ataque de Iria Augusto, quere sacar rápido Cangas, non foi capaz. Vai rápido nesta segunda oleada, busca Goretti aí penetración polo centro, va Iria. E golpe franco que lle propiciado a Irene Romero. Bueno, está conmigo tamén novamente Pumar. Bueno, estamos por aquí de volta despois de tomar un refrigerio porque a temperatura que temos dentro do Gatañal non é normal. Hai que estar aquí para entendelo. Hai que estar aquí para vivilo, para tanto como do ambiente como malo da temperatura. Mentras víamos o gol de Iria Augusto, se non me equivoco, o seu primeiro gol no partido. Mentras xoga rápido Oviedo, desarticulado esa xogada de Carla Torres por parte de Nayara, que está facendo un moi bo partido Nayara en defensa, comandando o centro con Irene Romero. Vai Escudero intentando penetrar, Elsa Martín, defensa forte de Cangas agora. Volta Escudero, saca a Julia Ando, pero perde a Julia, no recupera Elsa Martín. Defensa agora moi contundente de Nayara, que se disculpa coa súa contrincante. Brazo de pasivo dos colisiados. O sea, parella de centrales Romero-Nayara que está funcionando moi ben. Mentras vemos unha moi boa finalización de Itzel Zapico, moi bo gol de habilidade da pivote. Bueno, unha defensa moi dura tamén de Oviedo, ¿no? Están aí moi intensas no centro. En este caso Irene Romero non está conseguindo réditos nesas combinacións con ela. Sale precisamente Irene Romero, xoga con Goretti. Vai Iria Augusto, vai Goretti, moi ben agora Cangas. Moi bo blocaje de Irene Romero, pero non puido encontrar portería Goretti Carballar. Anotamos unha nova parada e xa perdemos a conta de Inés Suárez. Sí, Inés que está facendo unha actuación
sobresaínte, pero bueno, creo que tamén sen quitarlle mérito a porteira de Oviedo, creo que os xogadores de Cangas están abusando un pouco deses lanzamentos rectos, non? Teñen que intentar buscar, poñer as cousas un poquinho máis complicadas a Inés, buscar algún lanzamento cruzado, de habilidade, intentar cambiarlle un pouco, non? Mentre víamos agora un gol de Claudia Escudero e a réplica que non foi capaz Iria Augusto, e agora Inés que se quería sumar a festa para o empate do partido. Estaba Salma fora da súa portería, pero non atopou a rede o balón lanzado por Inés Suárez. Mentras vemos como entra no campo Nerea Taboas, que precisamente conectan con ela. Goretti que conectou con Nerea, pero golpe franco. Vai Goretti con Iria Augusto. Laura, ahora un pouco máis atascado o ataque de Cangas. Zoe que vai a doble pivote, vai Laura, intenta, non atopou a Zoe. Recupera para empatar o partido Lobas de Oviedo. Sí, aí Laura que non termina de atopar ese xogo coas pivotes, non? Penso que agora pasou máis de memoria, quizáis Nerea non estaba no intervalo que esperaba e bueno, esa xogada que se perde, hai que intentar agora defender para manter a vantaxe no marcador. Pois sí, porque agora estamos nun momento complicado para Cangas, coa exclusión de Iria Augusto. Atópase máis cómodo Oviedo neste inicio de segunda metade e ten balón para poñer o 12-12 no marcador. Reanudas o partido, Elsa Martín, Carla Torres, volve Claudia Escudero con lateral esquerdo, vai Carla, Elsa con Escudero, chega de balón a Julia Suárez e agora Julia Suárez directamente fora, un pouco forzado ese lanzamento. Si, Salma tamén é unha porteira tamén grande que tapa moi ben os espazos e que dificulta moito os lanzamentos, especialmente nesas posicións de extremos, onde suma moitas paradas nos seus partidos. E Oviedo que realiza agora unha defensa mixta. Sí, que Oviedo ten que ir, como dicíamos, a por todas, ¿no? É un equipo que está vivo na competición, pero para estar vivo pasa por conseguir a victoria ante Dos Chata. Vai Nayara. Xoga moi ben con Laura, lanzamento de Laura, 7 metros por defensa interior de Julia Suárez. Moi ben aí o xogo sin balón de Laura, buscando o espazo. Agora lanzamento, nova parada de Inés, vaya porteira que ten o Lobas Oviedo. Terceiro, 7 metros cerrado de Laura. E agora ataca rápido Lobas, lanzamento agora con algo de fortuna de Julia Arbolella a extremo dereito de Lobas, que pon o 12-12 no marcador. Levántase a animar as súas compañeiras o banquillo de Lobas. Volta a empezar neste minuto 8 da segunda metade, co empate con Taboas no marcador, con Cangas e Dos Chata loitando nesta fase de ascenso a División de Honra plata femenina. Xoga Nayara, Anastasia, moi ben xogado agora Cangas, pero non tivo fortuna. Unha mágoa que se escape ese balón, estaba moi ben xogado ese procedemento sen porteira. Si, mentres vemos outra vez como conecta Julia Arbolella con Julia Suárez. Vaya conexión entre Julias, unha xogada que estamos vendo recurrente, ¿no? Entre Julia e a segunda liña. No anterior caso foi Chenda Pico no pivote, agora foi co outro extremo esquerdo con Julia Suárez, que se pon por diante Lobas no marcador. A afección de Cangas que pide, sigue moi animosa neste partido, pero son os minutos quizás máis complicados para Cangas, porque se non me equivoco nunca chegou a estar por debaixo no marcador. Sí, dende que comezou o partido mandaba no marcador. Momento clave agora, non? A ver como afrontamos esta situación, estar un abaixo. De momento
ter calma, recuperar a xogadora excluída e dende aí pois seguir xogando, non? Que creo que hoxe sí que se está xogando un bo partido, están xogando moi ben en ataque, están tendo erros en pequenos detalles, en algún pase, algún erro de lanzamento, volver a conectarse por aí e seguir traballando, que se está a facer un bo partido. Está claro que Oviedo tamén vai apretar as súas opcións, está peleando por un ascenso á División de Honra Prata e ten que apurar ao máximo as súas opcións. Efectivamente. Seguro que vamos a ver un Oviedo moi intenso, porque querrá chegar mañán con todas as opcións intactas, bueno, con casi todas as opcións intactas, xa que dependerá do resultado que se poida dar entre elas mesmas gañando a Aula e tamén o resultado entre Torrejón e Cangas. Lanzamento agora, moi boa conexión, 2-2 de Anastasia con Nayara, segundo gol para Nayara, empate o partido 13-13. Moi ben xogado aí por parte de Cangas, tendo paciencia, dándolle continuidade ao xogo, con moita mobilidade de xogadoras e de balón. Bueno, agora intentar recuperar sensacións en defensa para darlle a volta ao partido. Claudia Escudero, golpe franco de Anastasia de Irene, que están aí volando sobre os cambios do oponente, pica Irene, intenta recuperar el recuperación de Cerveza, saca rápido salto. Bueno, tamén vemos que Dani está apostando hoxe con moita rotación e agora mesmo estamos vendo a, se non me equivoco, 5 xogadoras do equipo juvenil de Cangas. E gol de Anastasia, 14-13, un de arriba, moi ben xogadora, moi rápido, contragol de Asturias e gol de Itzel Dápico, 14-14, moi rápido ese contragol, moi ben executado. Goretti con Anastasia, busca penetración Anastasia e agora con pouco de fortuna segundo gol consecutivo para Anastasia Doder. E bueno, vemos como está xogando ahora moi rápido Lobas, ¿no? Con ese lanzamento agora con pouca fortuna para Elsa Martín. Vai Cangas por mediación de Uxía, lanzamento de Uxía, golpe franco, ben defendido ahora por Carla Torres. Nestes minutos que estamos vendo a mellor versión de Anastasia aí dentro lateral dereito, sendo moi incisiva, atacando esas situacións de un para un con moitísima potencia. Un cambio na portería de Cangas, entra Irene Ríos e dá descanso Dani a Salma. Pois sí, efectivamente, descanso para a xogadora juvenil que xogou un magnífico encontro. Minutos tamén para Irene, a porteira titular deste equipo. E mentres vemos a Anastasia, outra vez Anastasia facendo o que mellor se lle dá, sendo incisiva como ti dis. Terceiro gol consecutivo e agora Celia se obliga a pedir tempo morto para evitar que Cangas se escape no marcador. Sí, ese tempo morto de Dani que serviu para facer un parcial de 3-0 a favor. Cangas que se volve colocar 2 arriba. Celia que para o partido, entende que non quere deixar escapar a Cangas máis a dos 2 goles de vantaxe e veremos que tal lle senta o seu equipo o tempo morto. Pois sí, vamos a ver se hai reacción asturiana ou non. A animosa afección de Cangas anima as súas rapazas.
Julia que entra moi ben, Julia entra e gol de Julia Suárez. Xogada ensayada con máis 7 de Lobas e agora está invalidada a xogada porque Nayara cometeu unha infracción no saque. E Lobas que xogou esa última acción con 7, veremos si o mantén nos próximos ataques ou foi solo un procedimento despois de tempo morto. Sí, de pillería, ¿no? Para marcar ese gol sincero, diríamos. Vemos a Uxía ahora que lanza, Uxía que non perdona. Moi bo lanzamento de Uxía. Elsa Martín. Aí vai Escudero, o lanzamento para, parece que lles parou o balón a extremo esquerdo de Oviedo, a Elena Vidal. Xoga Cangas para poñer máis 3 con pouco de fortuna, marca Goretti con algo de fortuna, pero o gol vale igualmente. Boa penetración das bravas do país. Acompañan outra vez o máis 3, rotacións por parte de Lobas. Bueno, tanto de Goretti, que creo que merecido, que premia unha boa actuación, non hai que lembrar que Goretti é unha rapaza aínda en idade juvenil de primeiro ano e bueno, está aí xogando en primeira liña, defendendo no centro nun equipo senior, nunha fase de ascenso. O crecemento que tivo esta tempada está sendo espectacular e, bueno, ojalá siga a próxima tempada progresando con este nivel. Sendo un referente tanto neste equipo como no juvenil femenino, nos Cayolas Miguel Santos. E aí vai Xoga Goretti, intenta penetrar, balón para Uxía. Vai a lanzar Uxía, busca lanzamento. Contacto duro de Itzel da Pico. Non fai inimigos Itzel da Pico, a verdade, é unha xogadora que vai moi forte ao contacto. Unha defensora capital para Lobas Oviedo. Vai Goretti ao centro con posibilidade de lanzamento. Uxía que xoga con Zoe que entra e agora outra parada de Inés. Sube rápido, que non ten tempo que perder Lobas Oviedo. Neste minuto 15 da segunda metade, 45 minutos transcurridos de partido. Busca Lobas Oviedo poñer tan solo a diferencia 2 goles contra Cangas. Aí ve Elsa, rouba ahora o balón moi ben Uxía. Balón para Nayara. Qué bonito ese gol de Nayara Costas. Lanzamento de habilidade da xoven xogadora que sigue mantendo a renta. Cangas que pon a máxima renta, non? 4 arriba, minuto 16 desta segunda parte, complícaselle o partido a Oviedo, que ten que intentar reaccionar. Sí, porque Cangas volve a toparse cómodo no partido. Aí vemos a piques de roubar outra vez Uxía. Entra Claudia Escudero, non pitan nada os colexiados. Contraataque para Uxía moi longo ahora. Escapouse o balón a Nayara. Discúlpase coa súa compañeira. A piques de estar máis 5 Cangas no marcador, pero non hubo fortuna nesa conexión entre dúas das juveniles, entre Uxía Fernández e Nayara Costas. Carla Torres, que move o balón. Elsa Martín, primeira liña de confianza do equipo dirixido por Celia Rojo. Aí vai Escudero de volta, parada de Irene Ríos. Boa parada de Irene. Quere seguir ampliando a vantaxe a Cangas. Vai Uxía con espacio e gol de Uxía Fernández. Está pedindo, creo que o cambio Uxía. Moi boa xogada ahora dela, buscou moi ben o oco. Sacou o brazo, ocultou o brazo hasta o final a Inés Suárez.
Sí, un pouco que falábamos, non? O calor que fai, o ritmo do partido, o si agora que está xogando de primeira liña, defendendo no 2, ese é un esforzo maior, e bueno, pasa factura tamén, non? Irá a recuperar un pouco o banco e Anastasia que volve a sair. Pues efectivamente. Bueno, recoñece o público as bravas do país por estos minutos que lles están dando, facendo disfrutar, mentre vemos un 7 metros. Moi boa circulación agora de balón de Cangas. É unha mágoa, non? Porque o repetimos moito, pero foi o que buscábamos onte, non? Esa velocidade de circulación para encontrar situacións claras de lanzamento. Sí, esta velocidade de balón, este xogo, era un pouco o que falábamos no partido de onte, non? Que botábamos en falta, porque sabíamos que este equipo era capaz de o seu xogo o que estábamos dando hoxe, era un pouco o que reclamábamos onte. E vemos a experiencia dunha xogadora como Nayara que ainda lle di os árbitros que son diestra, que vão lanzar os 7 metros por aquí para que se coloquen. Bueno, que estas xogadoras teñen moitos partidos a súas costas a pesar da súa xuventude. Sí, sen ir máis longe este ano, estamos falando de unhas xogadoras que xogaron o Campeonato Galego de Liga Ouro Juvenil, un sector, un top 8, o Campeonato de Primeira Autonómica Feminina, e agora xogando por unha plaza xa non é posible, pero xogando tamén 3 partidos máis, unha temporada longa, non, moi longa. Unha temporada moi longa, que mañá chega o seu fin. Bueno, esta xeración 2007 que quizáis esa a xeración de base pois máis, quizáis non, claramente a xeración de base pois con máis éxitos competitivos que rematan a súa etapa de formación, por dicilo así, e bueno, un exemplo creo para todos os xogadoras da base que veñen por detrás, porque non? Oxalá nunhas tempadas estemos falando de que algún equipo superou o feito por elas, non? Top 4 en 6 anos, está ao alcance de moi pouquiños equipos. Efectivamente, eso é de alabar, así que vamos a disfrutar con elas destes últimos minutos da tempada, en la que seguro que, como dixemos ao ano pasado, cando non pudemos acadar o ascenso diante de Vera, pois seguro que nos miraremos en máis ocasións destas, porque hai canteira, ¿no? Tanto no masculino como no femenino. Moi boa parada ahora de Irene, parada de reflexos. E xoga ahora Goretti, moi ben Goretti ahora, topando espacio, rompe o partido definitivamente Cangas, con este máis 7 no marcador. Gústanse as bravas do país. Penso que tamén a Oviedo lle está a pasar factura agora, non? O distanciamento no marcador, pesa moito a nivel psicolóxico verte seta baixo, que se te escapan as opcións, e tamén quizáis o esforzo físico, non? Menos rotación que Cangas, creo que lle está pasando un poquinho de factura agora nestes minutos. Bueno, aí vemos unha das xogadoras, das principais xogadoras de Lobas, el San Martín, que anota ese gol para as súas compañeiras. E xoga Goretti outra vez para intentar manter esa xeira de 7 goles de diferencia. Celia Rojo que lle pide as súas que cambia a defensa, pasa unha defensa 5-1 mixto sobre Laura Madaleno, e Goretti que aproveita o espazo. Boa parada de novo de Inés, que está facendo un partido boísimo. Sí, o nome máis repetido creo deste partido, o de Inés Suárez. Sabemos tamén un ritmo moi ralentizado como ti dicías, polo cansancio, ¿no? de Lobas. Estamos nun momento de partido que as pernas pesan, 2 partidos en riba, e bueno, a renta tamén é un pouco complicada, aínda que nunca se sabe. Bueno, vemos aí o gol
Número 17 para Lobas, que se pon 5-5 de distancia de Cangas. Vai Goretti outra vez, conectan moi ben con Nayara. Gol de Nayara, moi boa conexión entre Goretti e Nayara. E Goretti que está facendo nestes minutos pois un partido boísimo, tanto de defensa como de ataque, asumindo aí responsabilidades no centro desa 6-0 e aportando goles e asistencias para o equipo. Sí, a verdade é que sí, que está demostrando todo ese crecemento de todo este ano disfrutando de moitos minutos de calidade a xogadora de Cangas. Antes vemos o lanzamento de Itzel para con facilidade Irene Ríos, corre Cangas, xoga outra vez con Nayara, Nayara gol. Pongo 24-17, volta a máis 7 para os bravos do país, que este sí que é o ADN que lle coñecemos, ¿no? Recuperacións de balón, subir rápido, contraataque, marcando o 24-17. Volve Escudero campo, vai Julia. Julia que penetra moi ben, moi bom lanzamento de Julia, gol de Julia. Gol de Julia, ese lanzamento de... Vemos que Dani reacciona ante esa defensa mixta de Oviedo e saca moi hábilmente 7 xogadoras. Sí, xogará, non sabemos moi ben como vai a facer, xogará con 4 primeiras liñas para buscar esas situacións claras de lanzamento. Aí vai Nayara, moi ben agora Goretti. Golpe franco de Goretti, quizás non confiou porque mellor se iba un pouco máis forte, podía sacar 7 metros incluso porque está defendendo dentro Julia Suárez. Brazo en pasivos colexiados. Agora sí, pita pasivo, saca rápido Lobas, vai Julia. Non sacou no lugar axeitado Claudia Escudero, perdón. Dirise Celia Rojo as súas rapazas. Marca Elsa Martín a xogada. 7 minutos para terminar o encontro. Aí vai Julia Suárez. E golpe franco a favor das Lobas Oviedo. Escudero. Moi boa acción defensiva de Goretti, anticipando a liña de pase sobre pivote. Aí vemos outra vez a Goretti, volve a conectar con Nayara. Moi boa segunda parte de Nayara, todo o partido moi intenso en defensa, pero agora subindo moi rápido contraataque para facer eses goles fáciles. Creo que, se non me equivoco, levas a 4 ou 5 goles a pivote canguesa do Taparedo Chato. Sí, Cangas xogando pois a este ritmo veloz que nos tiña acostumados durante a tempada, non? Aproveitando cada erro do rival para facer dano ao contragolpe. Agora vemos de outra novo intervención de Uxía, outro robo de balón, vai Nayara, gol de Nayara. 26-18. Xa podemos dicir que está o partido listo para sentencia, quedan 5 minutos. Xa son 8 goles de renta para as bravas do país. E aí xoga as Lobas por intentar recortar distancias. Escudero para Julia. Moi participativa Julia nesta segunda metade. Elsa Martín. Julia Suárez. Lanzamento de Julia, parada de Irene. Rápida de reflexos Irene Romero. Moi boa resposta da porteira canguesa. Si, está moi cómodo Cangas aí nese sistema 6-0, traballando moi ben Nayara Goretti dende a zona central. Estalle costando moito ao Oviedo atopar eses espazos. Outra parada de Irene, outra contraataque. Vai Laura Magdaleno, lanzamento de Laura, gol de Laura. 27-18. Oviedo tamén que lle está pasando factura, creo, pois estes minutos finales, non verse tan longe no marcador e o cansancio acumulado de este xa é o segundo partido e bueno, o esforzo tamén se nota.
Lanzamento agora dentro do extremo dereito e gol de Alexandra Cornoyu. Aí vai Anastasia, incurriu en pasos a xogadora canguesa. Volve Franco Queixas aí, Claudia Escudero dun golpe. Elsa con Julia, recupera o balón Goretti, muy bien anticipado, golpe Franco. Está como moi acertada aí Goretti no centro da defensa, moi activa de pernas. E agora consigue Laura robar o balón, vai Goretti, vai Goretti, vai Goretti. Gol de Goretti. Pues unha segunda parte completísima que está facendo Goretti. Cambiou o equipo Dani situando a Goretti aí no centro da defensa e funcionoulle especialmente ben e partido moi completo que está facendo. Sí, a verdade é que sí, estábamos justo falando da intensidade que estaba poñendo en defensa, das axudas que estaba facendo. Propiciou ese erro de pase dunha xogadora do Oviedo, o roubo de balón de Laura e a finalización súa. Aí está de novo o gol de Alexandra Cornoyu. E vai Goretti buscando un novo gol para a súa conta particular. E pide calma Laura. Últimos instantes de partido. Pide calma Magdaleno. Vai Laura con Anastasia, con espacio Anastasia, imparable Anastasia aí. Anastasia e vai sacar Nerea a Taguas. 2-2, aí vai, moi ben aí Anastasia. Defensa interior de Julia e 7 metros. Que vai lanzar Nayara Costas. Nayara fronte a Inés. Nayara con certa facilidade de primeira sin dubidar. 29-20. Menos dun minuto para a conclusión do encontro. Perdón, pouco máis dun minuto. Xa deixan correr os minutos os dous equipos. Escudero vai para Julia, Julia para Escudero de volta, intenta penetrar Escudero, 7 metros, control de Lobas. Vai a lanzar Julia Suárez, 7 metros, Irene Ríos, vai Julia, Irene, gol de Julia. 29-21, 40 segundos para a finalización deste partido, deste segundo partido da segunda xornada da fase. Lembramos que mañán serán os partidos ás 10:30, perdón, ás 11 da mañán xogará este equipo visitante Construclo Oviedo, que parada ahora Inés. Dicía que xogaría Oviedo contra o equipo campeón, se non me equivoco, deste sector xa, o Aula Cultural. E a 1 da tarde xogarán as xogadoras locales das Bravas do país contra o Balonmano Torrejón, que hoxe brindou un magnífico partido ante Aula Cultural. Nada máis, despedímenos, gracias Pumar por estar comigo. Vémonos mañán a 1 da tarde no partido das Bravas do país.